Todos ellos vencidos por su director de la clase, don David González. Los competidores por dónde salen. A ver, los dos primeros por dónde salen. Por aquí. Pues entonces Daniel Gómez. Daniel Gómez. Y Martín Pilarín.
es otra ronda ya. Es tercera, tenéis que ponerlo aquí. ¿Cómo se llamaba? ¿No salió? Hubo un error ahí. No, pero ¿qué digo? Ah, o salió ahora. No, porque se pensaba que Gabriel salía ahora en la primera vuelta. Ah, Que sería, ya, sería Gabriel, no colega. No. Pero digo yo, Gabriel se enfrentó a Raúl, se enfrentó a Miguel. Es que eso no es injusto. Gaby, tú de rojo ahora. A ver, ¿qué más? A ver, Jacobo Lama. Raúl Pérez, esta silla. Es de Raúl. Pues es encima del encuentro. Tenéis que haberlo tres, macho. Vale. Pues ahora Jacobo. Darío Moreira y Jacobo Lamas. Jacobo Lama. Eso es lo que flash, eso es. Jacobo Lamas. Dale para ti. Y el encuentro que se hizo, lo valió. Para calentar. Sí, claro, hombre. Si es contra el Lima, hay que repetirlo. Porque este fue el que debiste hacer mal. ¿Cómo se llama el niño? Ariel. Raúl.
Jesús. Por ahí. Cuando lo pongáis, ¿Funciona? A ver, está en 32. Ahora. Antes no, porque los anillos. Raúl Pérez. Y está asignado el 32, ¿eh?
llevárselo solo por fastidiarlo. No creo. Y no quieres enchufar el cable. No, claro.
todos los deportistas que falten para el show y pesaje no se contraen. Todos los deportistas que falten para el show y pesaje no se contraen.
ya después y Valentín.
García Vidal. Dame una hoja de sal.
Por favor, Juan Rosa, si tú dices dentro de todo. También quiere Ramiro Pérez. Si tú dices que vas a dar su apoyo, por favor.
Lorena Román, Valeria Rural, Elida da Silva. Recordar, por favor, todos aquellos competidores que no quisieran pesarse, pasen por la mesa central para realizar o pesarse. Lía da Silva, por favor. Lía da Silva, sitúense en el podio. Lía da Silva. Club Hércules. A continuación pasamos a ver el medalla en categoría benjamín femenino. Primero Olimpia Escalafón, presidente de la Federación Galega de Karate. Terceros puestos para Lía da Silva Martínez y Valeria Rural López. Segundo puesto, subcampeona galega Lorena Román Vázquez. El primer puesto, campeona galega Cecilia Paz Álvarez. A todas, nesta ocasión vámonos con Xoán, o noso medallista de ouro na categoría min e 30. Moi bons días, Xoán. Hola, Bueno, Xoán, contanos, ¿estás contento por conseguir? sí, ¿Estás muy nervioso antes de salir a competir? sí, estaba muy nervioso. E ao final, cando acabaches, sentíchete feliz e contento? Y cuando me aplaudieron muchos, me sentí muy feliz y emocionado. Claro, aplaudironche moito porque fixéchelo super... Ya, E que foi o que máis te gustou de vir aquí ao campeón? pues... no lo sé. Bueno, creo que sí. Este é o teu primeiro campeonato? Sí, E tes ganas de voltar a competir? sí. Genial, Xoán, pois nós encantados de Trascata. Esperemos verte no próximo campeonato. Moitas gracias por vir, Xoán. De nada.
Ahora hay que hacer refresco, hay que esperar a que acabe ese total. Ahora va. López, Castallar. Nicolás Fernández. López, Castallar. Mira, no me sale. ¿Qué pesca? Sí. ¿Qué dices que vas de pesca? ¿Qué? ¿Que vas de pesca? No me gusta la pesca. A mí tampoco. La pesca Me aburre. para mí. Me aburre. Bueno, más aburrido. Aún no está compuesto esta primera de pesca. Moi bons días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas da categoría kata masculino do Club Helenos. Moi bons días, chicos, contádemos. Joel. Andrés. Andrés e Xoel, bueno, primeiro dar un... seguir estas super... Estar atentos. Sí. Sí. Para vos foi conseguir ya ou xa vos lo esperabades? Sí. A mí no me les ve. O sea que estarás súper sorprendido. Sí. Muy nerviosos antes de salir a competir. Sí. Ya no. Sí, eu... Ya, pues, Sodan, porque solo hice gestos. Más. Quedan Sodan. Cam Sodan, sí señor. Esta medalla, chicos. ¿A quién le dedicamos esta medalla? A nosotros. Johnny. Señor, pois dende aquí para Johnny, ese profe que seguro que nos está vendo. Moitas grazas. Noraboa de no. ¿Qué? Noraboa. Gracias. De nada.
Pues hay otro bronce. No. Dice.
todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coas nosas medallistas de ouro e de prata na categoría Alevín femenino. Moi boas tardes, chicas. Boas tardes. Bueno, primeiro daremos a enhoraboa por conseguir estas medallas. Supoño que estaredes contentas. Sí, moi. Para vos foi unha sorpresa conseguir esta medalla ou xa vos lo esperabades? Non foi moito porque, por exemplo, na final competir contra Daniela foi bastante difícil. Era unha rival moi boa. Eu tampouco me lo esperaba. Creo que debo ganar Iria. Sí, señor, estas finales así tan reñidas son as máis interesantes, verdad? Sí. Bueno, chicas, que foi o que máis os gustou de viros aquí a competir? Foi pelexar, venir con os meus amigos, competir e demostrar que entrenamos todos. Pois sí, señor, aquí vese o nivelazo que traedes todas. Bueno, chicas, pues a quen lle dedicamos estas medallas? Pois se dedico aos meus entrenadores do club, a miña familia e aos meus amigos. Eu se lo dedico aos meus coach, a meu familia, a un entrenador Miguel que non pode estar aquí e a esta crack. Pois dende aquí para todos eles. Así me gusta que vos levedes tamén entre vos. Moitas grazas pola entrevista, chicas, e enhoraboa de novo. Grazas. Moitas grazas. Mira, el nuestro, el chaval, no apareció. Moi bons días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coas nosas medallistas de bronce na categoría de kata alevín femenino. Moi bons días, chicas. Bos días. Contádenos, cal é o vosso nome e de que club vides? Eu chamo Maldara Fernández Sánchez e veño do club Karate do Carballo. Eu chamo Daniela García e veño do club Karate do Carballo. Bueno, chicas, o primeiro enhoraboa por conseguir estas medallas. Supoño que estaredes moi contentas. Gratas, sí, estou moi contenta. Estou moi contenta. E para vos foi unha sorpresa conseguilas ou xa vos lo esperabades? Sí, foi bastante unha sorpresa porque viña moi nerviosa. É unha sorpresa. Carai, eses nervios aí sempre nos afectan un pouquiño antes de salir, pero bueno, o importante é saber controlalos no tatami, verdad? Sí, sí. E chicas, cal foi a kata que mellor vos saiu hoxe? Eu creo que Godán ou en Pi. En Pi, sí. E que foi o que máis os gustou deste campeonato? Competir contra Daniela, que é unha amiga que me cae moi ben, e divertirme. Pasar un bon rato cos meus amigos. Sí, señor, se ao final pasalo ben é sempre o máis importante. Bueno, chicas, pues a quen lle vamos a dedicar estas medallas? A todas as miñas compañeiras, a meu clube e a miña familia. A toda a miña familia, a noso clube. Pois
Dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola entrevista, chicas, e enhoraboa de novo. Grazas. Grazas. No se hace el primero. Pero ahora le tocaba de rojo, Ase. De rojo. Cuando se llama un competidor, no está, A ver, ¿qué pasó? se pasa al siguiente combate. Te llamamos y nos dijeron, yo pregunté a Jimmy Sport, me dijeron, es que no está. Yo estaba y pasa el siguiente. Y de repente me aparece el niño vestido y me dice, mira, es que Saxo. ¿Quieres combatir? En la segunda ronda. ¿Ya habéis acabado la vuelta? Claro. Hombre. Y claro, yo lo intenté colar acá. Lo intenté colar, claro. Siguiente, ya está. Estoy bien. La culpa es mía. Dice que estaba haciendo catas. ¡Vamos, los niños! ¡Vamos! Voy a cambiar los juegos.
están bien de color. Está bien.
He's coming! Se llama niño. Niño, ¿dónde está? Padre. Quita el padre. Martín, Robin.
Candela, ella. Sí. Y ahí pone L. Fernández. Por eso, No, está bien. Es Candela Mesías. Ya está. Candela Mesías y Devesa.
Moi bons días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos con Pilar Lueiro García, concelleira de Deportes de Santiago de Compostela. Moi bons días, Pilar. Hola, moi bo. Bueno, primeiramente, gustaríanos agradecerche a túa presenza neste campeonato galego infantil e Copa Cadete. O placer é meu, moitísimas grazas a vos por convidarme. Quería comezar en homenaxe a que foi unha morte así e trasladarlos para os pésame a toda a súa familia e toda a karate galego e compostelán en especial. E a verdade é que a pérdida de Albela, bueno, foi algo moi conmovedor para toda a federación. É un profesional, tanto como profesional como persoa, super apreciado para todos nós. Eso, como ben dixeches, a primeira hora fixemos unha pois pola mesma causa para darlle o pésame a todos os seus familiares, seres queridos e cercanos, porque, bueno, todos sufrimos moito a súa pérdida. Esperemos que descanse en paz ali donde este Albela. Bueno, Pilar, pois nada, hoxe aparte de facer este pequeno acto, non? Desafortunadamente que tivemos que facer, tamén é o día 8 de marzo, o Día Internacional da Muller, e nada, para nós é un placer pois que o noso campeonato se realice neste día para dar visibilidade pois a igualdade e o papel da muller no deporte. Bueno, sabemos que non somos os únicos porque aínda onte realizouse aquí tamén un partido de fútbol femenino para reivindicar esta causa e, bueno, no que ti tamén estiveches presente. Sí. A ver, é un día para conmemorar, é un día de festa, pero tamén é un día para poñer en valor todo o traballo das mulleres. Ou mulleres que nos precederon e mulleres que nestes momentos tamén están facendo, abrindonos camiño, pero hai que seguir abrindo portas. Entón, o día ten que valer para iso, para homenaxear, para celebrar e para recordar a quen nos abriu camiño. Totalmente, Pilar. Bueno, ti crees que nesta causa o deporte é beneficioso para lograr un clima de igualdade e de inclusión? O deporte sempre é beneficioso para todo, para a saúde, pero principalmente o deporte, non podemos esquecer que o deporte tamén é unha maneira de conciliar, e as mulleres moitas veces piden momentos de conciliación, momentos tamén para desestresarse, e o deporte é a mellor medicina. Totalmente de acordo. Que, bueno, ademais do deporte en xeral, non? No noso karate, no noso caso que o karate, temos un gran trasfondo de valores nos que se inculcan aos nenos dende moi pequenos, valores como o respeto, o compañeirismo, entre todos e todas, e a igualdade. É algo que xa traemos desde a base neste deporte. Efectivamente, o karate ten uns valores que debían traspasar máis alá do que o karate. Non, moitas veces a xente unha loita, pero é unha loita en igualdade, é unha loita pola igualdade, polo respeto, o que ti dicías, son valores que debían de transversais a todos os eidos da vida. Porque ao final, bueno, temos aquí pois moitísimos competidores neste campeonato que vemos pois como compiten entre eles, non? Un gran nivel, finais moi reñidas, e sin embargo é sair do tatami e todos son amigos, todos se saúdan, se abrazan, se alegranse dos logros dos seus rivais e de si mesmos, non? E iso é un punto moi importante. Sí, a ver, o combate está e logo despois dos poucos deportes rematan a competidor e as competidoras. Polo tanto, xa digo, é un valor a engadir en todos os deportes e xa digo, en todos os factores da nosa vida. Efectivamente, bueno, ademais, un puntiño positivo máis que lle poderíamos dar ao karate é que nas categorías, entre categorías femininas e categorías masculinas, hai moi pouca diferencia en inscripcións, non? En deportistas federados, xa que en outros deportes notas unha gran diferenza das categorías femininas e masculinas, e bueno, aquí non temos ese problema. Pero o deporte, por exemplo, o paro, non temos sitio de anos, sobre todo as rapazas abandonan e iso non se dá
precisamente noutros deportes como o karate, que xa veñen a inscripcións de igual a igual desde ben pequenos. Bueno, pois loitando, traballando. Pois sí, totalmente de acordo, Pilar. Bueno, nun día como hoxe non poderíamos nomear as nosas dúas deportistas compostelás, que son Eva Rodríguez Loredo e Ruth Lorenzo Couso, que, bueno, aparte de ser compostelás, son dúas mulleres referentes no deporte e dúas figuras moi importantes na nosa federación, xa que contan con un número máis e incluso internacionais. É un orgullo para a cidade, estamos de deportes e nada, todos os nosos parabéns de ter estes importantes, estes referentes no deporte e para adiante todo nos... Totalmente, son un máximo referente do papel da muller no deporte e, bueno, amosan o karate no seu máximo esplendor, poderíamos dicir. Son os referentes, estas nenas e nenos, pero sobre todo nenas que teñen que mirarse neses espellos. E, bueno, Pilar, ti como muller compostelá de toda a vida, non? E como concellera de deportes, supoño que será pois todo un orgullo contar con figuras como Eva e como Ruth, e con un concello tan concienciado, non, na causa da igualdade na muller no deporte. Con este día, como podemos amosar con diferentes mostras, non, da importancia que ten o 8 de marzo. A ver, nos desde a Concellería de Deportes o noso principal é darlle visibilidade a aqueles deportes e a aquelas deportistas, sobre todo femeninas, que non lle dan a súa cabida nos medios, lle dan o seu, bueno, o mérito que elas merecen. Pola igualdade, efectivamente, somos un goberno comprometido coa igualdade, non en van, e tamén conceller de igualdade. Avanzamos, pero temos que seguir abrindo portas. Totalmente, continuamos na loita e no camiño que é importante, avanzando un pouquinho cada día. E, bueno, dentro da nosa federación, pois eso, gustaríanos tamén aportar o noso gran de area, non, a esta causa tan importante. Así como, bueno, Pilar, como agradecerche hoxe a túa presenza aquí neste campeonato, que para nós é un placer terte nos nosos campeonatos en Santiago. É meu, moitísimas grazas por terme convidado e que todo saia ben, un día de festa, un 8 de marzo, xa como xa dixen antes, para conmemorar e reivindicar, pero tamén festexar, e nada, que viva o Día Internacional da Muller e que viva o karate. Totalmente, Pilar, moitísimas grazas pola túa entrevista e, bueno, verémonos no próximo campeonato aquí en Santiago. Sí, en un pabillón totalmente renovado, veredero para o ano cando volvades, veredes que o pabillón é outra cousa. Polo ben, para conciliar e para que o deporte teña o lugar que merece. Genial, Pilar, pois estaremos expectantes no próximo campeonato. Moitas grazas.
es esto? Tsunami. Moi bons días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de comité alevín masculino menos de 28 kilos. Bos días, chicos. Bos días. Bos días. Bueno, primeiro darvos a noraboa a todos por conseguir estas medallas. Supoño que estaredes moi contentos. Contádenos, cal é o vosso nome e de que club vides? O meu nome é Alejandro Ribao e veño do Karate Club Maceda. O meu nome é Álvaro e veño de Orribesto. O meu nome é Alejandro González e o meu club é o Squash Santiago. O meu nome é Roque. Bueno, chicos, o primeiro preguntarvos se para vos foi unha sorpresa conseguir esta medalla ou xa vos lo esperabades? Xa me lo esperaba. Foi unha sorpresa. Xa me lo esperaba. Foi unha sorpresa. Bueno, temos aquí de todo, sorprendidos, non tan sorprendidos. E credes que foron moi difíciles os combates de hoxe? Más ou menos. Más ou menos. Sí. Más ou menos. Mais ou menos. Estabades nerviosos antes de salir a competir? Sí, mucho. Un pouco. Yo en vez de estar nervioso me estaba sudando. Un pouco. Un pouquiño. Bueno, chicos, pues a que lle dedicamos estas medallas? A mi abuelo, a mi abuela, a mi madre, a mi padre y a mi hermana. A mi abuelo que está en el cielo. A mis amigos. Pois dende aquí para todos eles que seguro que nos están vendo dende casa. Moitas grazas pola entrevista, chicos. Noraboa de novo. De nada. De nada. Moi bons días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de comité alevín masculino menos de 34 kilos. Moi bons días, chicos. Contádenos, cal é o voso nome e de que club vides? Martín Gómez Regueiro e de Valga. O meu nome é Tiago Blanco Calvo e son do club do Codó. Yo soy Axel Sánchez Bautista de
Karate LN. O meu nome é Iker e veño do Karate Club Maceda. Bueno, chicos, o primeiro darvos a noraboa aos 4 por conseguir esta super medalla. Supoño que estaredes moi contentos. Sí. Yo estoy muy contento porque es mi primer campeonato. Grazas. Ai, o teu primeiro campeonato é xa coa medalla de ouro. Sí, me ha impresionado mucho. Bueno, chicos, e contádenos, para vos os combates de hoxe foron moi difíciles? Sí. Sí. Los de kata sí, pero kumite muy fácil. Algún que outro. Algún que outro, hai de todo, verdad? Hai de todo. Estabades nerviosos antes de salir ao tatami? ¿Cómo? Sí. Sí. Más o menos. Non. Mais ou menos, non, outros sí. Bueno, a que lle queredes dedicar esta medalla? A que lle dedicas a medalla? A mi... ¿cómo se dice? A mi profesora y a mi madre. Aos meus entrenadores, a miña familia pois aos meus amigos. A mis amigos, a mis amigos de karate y mi profesor. O meu club. Pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola entrevista e noraboa de novo, chicos. Gracias. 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 Lola Fernando Rivas. Preparados, un equipo femenino más de 42 kilos. Luz Libre, Arola Castro, Leire Casas y Lucía Fernández. También preparados, infantil masculino, menos de 30 kilos. Gracias a todos, a todas. Luego vámonos con nuestros medallistas en la categoría de kumite infantil masculino menos de 35 kilos.
chicos, contádenos, cal é o vosso nome e de que club vides? Eu chamome Mauro e veño do Karate Club Maceda. Borja González do Gin Sport. Eu chamome Xavi e veño do Club Maceda. Eu chamome Dani e veño do Rembucán. Bueno, primeiro darvos a noraboa a todos por conseguir estas super medallas. Para vos foi unha sorpresa conseguilas ou xa vos lo esperabades? Unha sorpresa. Unha sorpresa. Unha sorpresa. Unha sorpresa. Carai, todos super sorprendidos. E credes que foi moi difícil pasar os combates? As rondas dos combates? Mais ou menos. Non. Sí. Pouco, non? Houbo de todo, un pouquiño de todo. Estabades moi nerviosos antes de salir? Sí. Non. Sí. Sí. Algúns sí, outros non, aquí sempre hai de todo. Bueno, chicos, pues a quen lle queredes dedicar esta medalla? Ao meu pai e ao árbitro fallecido. A miña familia, aos meus amigos, ao meu club e ao árbitro fallecido. A mi familia. Aos meus pais, aos entrenadores e aos meus amigos. Pois dende aquí, para todos eles, e bueno, para el Vela, todos llevamos un grande pésame dende a Federación. E nada, chicos, moitísimas gracias pola entrevista. Nada. De nada. De nada. Segundo puesto es el campeón galego, Leo Francisco. Primer puesto, campeón galego, Marco Portero González. Preparado Fabio Andrade, Javier Núñez, Adrián Lira, Bruno Varela, Siquín Saquín Polo. Preparado también Luis Miguel, Aroa Castro, Lucía Fernández, Leire Casas. A continuación pasamos a la Liga Olímpica Terceros puestos para Leire Casas Martínez e Lucía Fernández García. Moi bons días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de comité infantil masculino menos de 40 kilos. Moi bons días, chicos. Contádenos, cal é o vosso nome e de que club vides? Me llamo Hugo Pazos, nieto e vengo de La Caída. Eu son Álvaro Sánchez e vengo do Team Sport. Bueno, primeiro darvos a noraboa aos dous por conseguir estas super medallas. Supoño que estaredes moi contentos. Sí, estoy moi contento, gracias. Moitísimo, contentísimo. Bueno, chicos, e como vos atopáchedes nas rondas destes combates? Credes que foi moi difícil? Sí, bastante. Bastante difícil, sí. Pero ao final, bueno, aquí temos coa prata e ouro. Tiveche do que facer super ben, verdad? Sí. E chicos, que foi o que máis vos gustou de vir hoxe aquí a competir? Competir, pasalo ben, estar cos nosos cabats. Pois a mí é das poucas veces que o miño padriño ven a verme, e me ha gustado moito eso, tener o apoio de todos, os compañeiros, o entrenador, demás. Genial, chicos, ao final sempre o pasamos super ben os campeonatos. Bueno, chicos, pues a quen lle queredes dedicar estas medallas? Dedico yo aos meus coach, sin esquecer os outros, e aos meus pais e a miña entrenadora. Toda a miña familia, os que me axudado desde aquí, todos os meus compañeros, o entrenador, e a madre do meu pai, que morreu. Pois dende aquí, para todos eles. Moitas grazas pola entrevista, chicos, e enhoraboa de novo. Adiós. Gracias.
Vamos a hacer la repesa. Alba Carril, así se cambia de color. ¿Qué cambia de Y color? ahora cambia de color. Alba Carril. Todos a todas, nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de kata alevín masculino. Moi bons días, chicos, contádenos, cal é o voso nome e de que club vides? Me llamo Axel y vengo de Gin Sport. Me llamo Nico y vengo de Sijan. Me llamo Alejandro y vengo do Karate Club Maceda. Eu me chamo Tiago Blanco Calvo e veño de Docodo. Bueno, chicos, hoxe xa segunda entrevista, segunda medalla, cargadiños para casa, Sí, sí. Bueno, chicos, que kata credes que foi a que mellor vos saiu hoxe? Creo que Jean Nidan. Pinan Nidan. No sé, pero Jean Godan. Pinan Sander. De todo, aquí cada unha diferente. Estabades nerviosos antes de facer as catas? Sí. Sí. Sí, muchísimo. Sí. Hai eses nervios sempre antes de salir. Pero bueno, importante que despois fiéselo todos super ben. Así que, chicos, a quen lle queredes dedicar a medalla de hoxe? A toda mi familia y amigos. Aos meus entrenadores e a miña familia. A mi abuelo, a mi abuela, a mi padre, a mi madre y a mi hermana. A toda mi familia, os entrenadores e aos meus... Pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola entrevista e noraboa de novo, chicos. Gracias. Cansa mucho. Gracias. Gracias. Échala fuera ya. Échala fuera ya. ¿Por qué me odias? Échala fuera ya. Eres tremendo, de verdad.
bos días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de cata e de comité infantil masculino. Moi bos días, chicos. Contádenos cal é o vosso nome e de que club vides. Borja González, do Gin Sport. Son Mateo. Yo me llamo Raúl y vengo del Riverstone. Me llamo Pablo y vengo de Club San Francisco de Teo. Bueno, chicos, o primeiro darvos a noraboa aos 4 por conseguir estas super medallas. Supoño que estaredes moi contentos. Sí. Gracias. Por aquí xa a segunda entrevista de hoxe. Vas cargadiño para casa ou que? Sí, hoxe, pois un bo día. Credes que houve moita competencia para pasar as rondas, chicos? Ou foi fácil? Medio. Mais ou menos. Mais ou menos, un pouquiño de todo. E para vos foi unha sorpresa medalla ou xa vos esperabades? Xa me lo esperaba. A ver, eu me esperaba quedar ouro, aunque entrenaba por ouro. Eu non me lo esperaba, la de comité. Non o esperaba. Carai, todos super sorprendidos. Bueno, chicos, a quen lle vamos a dedicar estas medallas? Pois ao árbitro que faleceu, a miña familia, aos meus amigos e ao Gin Sport. O árbitro que faleceu, a miña familia, os meus amigos, o Gin Sport e a todas as mulleres. O árbitro que faleceu, ao Riverstone e a miña familia. A miña familia e os meus mestres. Pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola entrevista, chicos, e noraboa de novo. Grazas. Bos días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coa nosa medallista de bronce na categoría de comité infantil femenino menos de 32 kilos. Moi bos días. Buenos días. Bueno, primeiro, noraboa por conseguir esta super medalla. Grazas. Contanos, cal é o teu nome e de que club vens? Lola Fernández Rivas, de Club Karate Maceda. Bueno, Lola, para ti conseguir esta medalla foi unha sorpresa ou xa o esperabas? Bueno, non me lo esperaba, porque al ser un campeonato gallego... Claro, crees que houve moito nivel para pasar as rondas, os combates? Sí. Estaba todo moi reñido, pero así máis interesante, verdad? Verdad. Estabas nerviosa antes de salir? Moi nerviosa. Moi nerviosa. E que foi o que máis te gustou de viros a competir? Estar con mis amigos y competir. Claro que sí, Lola. Pois nada, a quen lle queres dedicar esta medalla? Se la quiero dedicar a mi entrenador por todo lo que ha hecho por mí, a mi hermano que está en casa y a mis padres. Pois dende aquí, para todos eles que seguro que nos venden de casa. Moitas grazas pola túa entrevista e noraboa de novo. Grazas.
días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coas nosas medallistas na categoría de comité infantil femenino máis de 42 kilos. Moi bons días, chicas. Bos días. Bos días. Contádenos, cal é o vosso nome e que club vides? O meu nome é Lucía e veño do club Karate Maceda. E o meu nome é Lucy e vengo da Escola Superior Karate Narón. Bueno, primeiro darvos a noraboa as dúas por conseguir estas super medallas. Moitas grazas. Moitas grazas. Supoño que estaredes moi contentas. Si, moito. Sí. Estabades nerviosas antes de competir? Bueno, Un pouco. Un pouquiño. E credes que houve moita competencia para pasar as rondas? si. Si, moita. Moita competencia, e claro, ao ser o campeonato galego é moito máis complicado, verdad? Si. E que foi o que máis vos gustou deste campeonato? Recoller a medalla e competir. Competir e que les pase tiempo bien, disfrutar. Así es la vida. Genial, chicas, pois a quen lle dedicamos estas medallas? A miña familia, aos meus amigos e a miña profesora. Os meus profesores Gus e Lorena, Nicole e os meus pais que me animaron a sufrir, a que sea forte nese campeonato, que non pasa nada. Pois dende aquí, para todos eles. Moitas grazas pola entrevista e noraboa de novo, chicas. Grazas. Moitas grazas a ti. Moi bons días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de comité infantil masculino máis de 45 kilos. Moi bons días, chicos. Contádenos, cal é o vosso nome e de que club vides? O nome é Yadel Rodríguez Paulino e veño do club
placer de presentarles Señoras y señores, la Federación Gallega de Karate tiene el placer de presentarles
Señoras y señores, la Federación Gallega de Karate tiene el placer de presentarles Señoras y señores, la Federación Gallega de Karate tiene el placer de presentarles